Boas tardes, señoras e señores, e benvidos ao Voltas co Prato. Vos diredes que estades na casa, que fai aquí Fran Cañotas, unha cabaza xigante e con dúas azafatas tan maravillosas como esta. Pois, evidentemente, imos cociñar, pero ademais, queríamonos lembrar de Mayra Gómez Kemp, que faleceu esta semana, do seu mítico programa O 1, 2, 3, e creo que imos facer algo moi interesante, porque se normalmente a receita é cousa de xente como esta que temos aquí, das nosas azafatas, que son estupendas e maravillosas, que están xa escribindo as receitas, como sempre os cociñeiros, xa os poñemos nós, así que, por favor, que pasen Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Non temos a quen chocarlle. Eu non lle tengo que chocar así. Estou. Como estades? A ver. Moi bonito, Pero non me peguedes, só. Moi bonita a presentación. Moi ben, moi ben. Moi ben falado. Sí. Ah, A mí me encantaba un 1, 2, 3, sí. Eso é con Mayra, porque eu, cando era neno, era cando estaba ela. Hola. E os viernes era... Vamos. Pero ti non eres da época da República. De que? De antes do 1, 2, 3, Son da República do Sopapo. A miña xeración criámonos a sopapos. Cando queiras... Bueno, pois que queremos facer este detalle maravilloso con toda a xente que participou e que viu 1, 2, 3, non? Porque, claro, Sí. decía Xulio antes que había moitísima xente sempre pegado ao televisor. Todos os sábados se falaba, bicho 1, 2, 3, bicho 1, 2, 3, bicho 1, 2, 3. E todo o mundo vira. Ah, Que? Begoña non di nada, eu creo que Begoña... É moi nova. Eu acórdome así levemente, pero son do Xabarín Club. Ah, como a min, pasaxe como a min. Claro, ti eres como a min, eres do Xabarín Club. Sí. Bueno, pois nós para seguir con 1, 2, 3, hoxe temos, evidentemente, cabaza para cociñar, así que a ver que nos trae Luis. A Ruperta. De Santiago. Chámome Luís, veño de Santiago, pero estou moi afincado tamén na Ribeira Sacra e ali hai moita calabaza. A min encántame a crema de calabaza, pero o gran problema da calabaza aquí en Galicia é que non coñecemos recetas, non temos recetas. A ver se nos poden dar alguna receta de calabaza. E creo que calabaza ten recursos para todo. Un bico para todos e veña calabaza. Vamos a dar un aplauso a Luis de Santiago, que vai estar con nós que nos Voltas co Prato nesta edición 1, 2, 3 con esa maravillosa cabaza Ruperta. E para seguir un pouco o fío, para ser un pouco clásicos neste sentido, teño a miña primeira tarxeta do día de hoxe. Espera. Contame, ahora. Pero si non vas ver igual. No, pero é para escoitar. Vale. Pois imos alá. A cabaza é agora popular e amplamente coñecida, pero aínda así non está de máis empezar facendo o que nos pide o convidado. Así que, por un céntimo de euro por resposta acertada, usos e receitas que lle podemos dar a unha cabaza, como por exemplo, as chulas. 1, 2, 3, responda outra vez. As chulas. Chourizo de cabaza. Unha lámpara. Ñoquis. Un portavelas. Moi ben, Un salto parrás. Cabelo de anxo. moi ben, Unha crema. moi ben. Unha tortilla. Unha empanada. A sala. Croquetas. Croquetas. Nada, Xulio, Xa non se me ocurría nada máis. Ai, vamos seguir Suicideime. vamos seguir lendo un pouquiño máis, porque nin Xulio nin Begoña estiveron moi certeiros, que se dedican ao seu, que por algo son cociñeiros. Moi bien. Xulio Mato, que Moi vas a ben. facer? Xulio Mato, a ver. Bueno, pues mira, eu vou utilizar esta cabaza violín. Ajá. Vale. Violín. Sí. Dixeches violín. Violín. Ah, violín. Porque pasa que dixeno moi rápido. Sí, pensei que dicías piolín. No, pues casi me sale piolín. Mira, o que vou facer é pelala como teño esta aquí, abrirla... Aí, xusto como a sacaches do plano. Xusto así. No, ahora xa está. Veña espabilade que... Bueno. Veña, sí. Vaciala, cortala, vou na asar. É Vale. unha cabaza Hasselback. Ah, Ti estarás afeito a ver a pataca Hasselback. Pero Hasselback. Vas a facer o mismo con a cabaza. empezamos cos nomes xa raros, non? Hasselback. Hasselback. Non é tan raro. Hasselback. Vale. J-A... Sí, Hasselback. E Begoña Vázquez, que vai facer? É unha do país. Mira que bonita é. É preciosa. É preciosa. Redondinha. Super bonita, redondiña. E o que vou facer... A ti gustache o queixo e o xamón? Oh, por favor. Pois vou facer unha cremiña ca cabaza e vou facer así como para dipear, así con un pouquinho Por favor. de pan de cea. Por favor. Rechea. De pan de Ao cea. forno. Oh. Gratinada. Oh. Máis rica imposible. Sí, a miña. Perdona, no. Sí. A miña tamén Teña é. que estar metida aí. Moi ben, rapaces, pois chegou o momento, así que, señoras e señores, hoxe, no Voltas co Prato, 1, 2, 3, cociñamos outra vez. Imos con Xulio Mato. Veña, vamos, tira. Tira. A ver, don Julius, contame. Pois mira, como che dixen, pataca está pelada, vale? Vamos. Esa Ruperta non é como a do Esta non é programa. Ruperta, Ruperta é máis aquela. Sí, é Bueno, máis Ruperta é aquela. máis a túa, É a máis que tiñas a aí. grande, sí. Mira, quitámoslle as pepitas, vale? Vamos a asar e vamos a facer uns cortes para que nos axude a que se ase antes. E voulle facer uns cortes, é un tema... As bebidas
Quitan 60. Sí, claro, se as queres topar despois, non? Non sei, ao mellor podíase facer algo con elas, eu que Home, sí, pois se podelas secar, e comelas, e salgarlas, ou plantalas, claro. Claro, evidentemente. O que se fai con todas as sementes, caño. Moi ben, moi ben. Que tiña que dicir eu, que son o que non ten horta. Xa. Mira, ahora vamos a cortar como se fora un acordeón. Así de triste é a túa vida. Sin Sí, horta. sí, e se ninguén que me atenda, como a ti. Sí, o que teño horta que atenda así non que a venda. Vale, mira. Bueno, Xulio, decís que vas cortar como un acordeón. Eso é, mira, poñemos 2 paus, neste caso 2 culleres, para non chegar a tope, o sea, ao fondo, vale? Para non chegar ao tope. Isto é un ollo dato de Xulio Mato. Claro, isto, mira, vamos, deslizámoslo o coitelo así non chegamos abaixo, mira, e o que facemos é, despois que nos quede como un acordeón. Sí, intentáchelo, pero non che... No, claro, porque este ao revés, porque costa abaixo, entón, mira, cando este Sí, que queda como un acordeón, moi ben. Ai, non o dixen, pero a xente da casa que nos chame, que hoxe estamos no Voltas co Prato especial 1, 2, 3, así que 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, porque xa sabedes, como sempre, que repartimos cartiños, 50 € dunha vez e 50 doutra, pero se queredes falar con nós, tamén podedes. Así que, por favor, chamádenos, como sempre, á televisión das Cabazas hoxe. Hoxe tiñamos que, en vez de 50 €, tiñamos que regalar un apartamento en Torrevieja. Sí, un coche. Sí, que era moito construeu 1, 2, 3 en Torrevieja, Alicante. Podía vir construir Arzúa tamén. Bueno, pois aí está Xulio Mato cortando como un acordeón esa pequena cabaza que ten, que entendo que polo medio vai botar algo, non? No, polo medio non. Mira, isto que vamos a hacer despois, vamos a poñer aquí, vou a poñer un poquinho de manteiga, un poquinho de tomiño, sal, pementa e asar, unha horiña. Moi ben, E despois xa lle facemos máis cosas. Queda super rica, super tenra, ten unha textura así como carnosa. É unha pasada, Está contentísimo coa súa cabaza. Ademais, como estamos facendo unha homenaxe a programas da súa época, está enamoradísimo. Non me mova este brazo que me corto. Deixamos a Xulio Mato aquí coas súas cousas e marchamos coa do Xabarín Club. Veña, vamos con Bebán. Opa! Veña. É que podemos dicir que Deus non che deu o ritmo a ti, Sí que me deu o ritmo, que pasa que me falta... Ritmo. O ánimo, así... O ánimo. De ir a unha festa. Bueno, Begoña, a ver, ti vas facer unha cabaza do país, unha cabaza das daqui, Exacto. non? Formato pequeniña. Formato pequeniño. E que vai ter? Vamos a sacarlle as píbodas. Hola. Ah, E sí? xentes píbodas. Dixen píbodas. Chamadeslle así na tua zona. Sí, chamámoslle píbodas. Ai, que bo. Non sabía. Pois xa É sabes. bonito. Sí, é moi bonito. As píbodas. Sí, nós poñámolas a secar. E pois tóstalas un pouquiño con... Deixalas secar ao sol. Sí. E tóstalas un pouquiño con sal. Sí. Mételas un pouquiño ao forno, están boísimas. Claro, é que eso sí que se facía moito tamén. Miña nai, miña tía, miña avoa, facía moitísimo. Pero eu teño a pregunta. Ti si isto si o plantas, Si, isto se o plantas, nace. pero nacen moitas Ten ou non? Tes que secar. Engancha ben. Naza moitísimas. Sí. Isto moita xente deixar no monte, deixar na horta dun ano para outro, e volven salir, Ostras. Igual cos calabacíns. Sí, no, o calabacín a verdade que é... Eso nada que lle botes ao calabacín. Isto está riquísimo. Ahora, por exemplo, pelas as píbodas se queres e podes facer un pan de sementes. E mira, faz ca semente da casa, que é o mellor. Tes as cousas de casa. Está todo a tope de cabazas, Cabaza con queixo, señoras e señores, hai que aproveitar as cabazas, porque estamos sempre co tema do produto de temporada, que é o que nos gusta facer neste programa. Cabazas agora cantas hai? Agora, miña mãe debe ter 100. Que mau. Sí, por aí, Ten Que hai cabazas? moitísimas, sí. Ainda eres generosa, Moitísimas. Ainda algún, Non trouxen nada porque... Nada. Eu ainda estou salindo dos tomates. Bueno, que valen para todo, porque valen para Valen guisos, para crema, para guisos. valen para crema, valen para o chourizo cabaceiro. Para o chourizo Que cabaceiro. rico está o chourizo. Nós o chourizo cabaceiro non o facemos con este, con outro un poquinho máis grande. Pois tamén valen para postres. Eu fago moito postre, moito pan de cabaza, queda riquísimos. Hola. E agora que vamos facer aquí, mira. Quitarlle, non? Hai que ter sempre cuidado, porque a cabaza, unha das cousas que ten é que é bastante dura. Depois queda super blandiña porque é unha verdura moi fácil de traballar e que queda super blanda. Ablanda rápido, se a metemos para unha crema, Sí. é máis rápida incluso con a zanahoria. Ti sabes que na miña parroquia hai un par de señores de toda a vida, moi coñecidos, que o que fan é facer queimadas dentro de cabazas. Sí, que guai, Dentro de cabazas fan queimadas, Que maravilla. E quedan, e non se... contestado é para non perder. Ves, queimada, faltouche a resposta. Bueno, imos chamar ao noso convidado do día de hoxe a ver que lle parecen as cabazas que temos aquí a Luis de Santiago. Un aplauso por él. Veña, vamos alá. Hola. Hola, Luis. Hola. Benvido. Que tal, como estás? Moi ben. Estás ben? Moi ben. A ver, Luis, que non sei se che gustan as cabazas ou non. Gústame, si nunca os provei, pero Ah. gústame. No. Gústame.
cabaza, coñeza 1, 2, 3. Sí, sí. E a crema de cabaza. Pero gustoume a explicación. Gústame, nunca as probei, pero gústame. Así non. Bueno, ben cheo de ti tú, Luís, que pedía ideas, non? Sí, claro, ideas. Pois atende a idea que se ten Begoña. Vente por aquí. ver, Arrímate aquí adiante. Begoña, contalle. Estou facendo aquí unha manualidade. Benvido, Unha primeiro. manualidade. Primeiro o que estou facendo é vaciando a cabaza. Entón ben. vamos facer unha cremiña. Moi ben. E unha cremiña que vamos a para rellenar despois con queixo e con xamón. E así, pois cun pouco de pan de cea tostado para ir así... Pon a cena lixeira, así vas mollando o pan dentro da cabaza vas comendo, que isto é moi divertido, para rapaces ou para nós. Isto non pinta mal, eh? Non pinta, non? Non pinta nada mal. Non pinta. E tes a polpa aí na pota, non? Exactamente, vamos a vaciar a cabaza e vamos ir facendo a cremiña aquí. Ah. Cando vai estando cocida, o que facemos é triturala, vámola a rellenar e metela no forno. Ora o que vou facer é meter a cabaza xa, esta cabaza vai para o forno. Eu entendo que eres consumidor de deportes, ves deportes. Sí. Pois ti imaginas estar vendo na televisión deporte e con isto cheo de queixo, e xamón, e pan de cea, así. Así. Que mellor vai ser tarde que esa. complicado, eh? Eso vai ser duro, vai ser complicado. duro. Pois Begoña, Duro. creo que vas a ir ao forno, non? Vamos a ir ao forno, sí. Para Uns meter- 25 minutiños, 25-30 minutiños, Vale. a uns 180 grados. 25 minutiños, 180 graus, para que se vaya Para que se nos un vaya cociñando. Cociñando esa cociñando un pouco e pois aproveitamos todo o que o de Vou a dentro. probar. Perfecto, pois vamos deixar aquí a Begoña que siga co seu e imos con Xulio Mato. Rímate el, por favor. Ai, Luis. Xulio, que tal? Pégate aí. Hola. Que tal? Moi ben. A ver, que é o que Mira, pasa aquí? Bueno, eu teño a miña, que é unha violín, esta que ves no supermercado, vale? Mira, Mira, un acordeón co violín. e fixe un acordeón, co violín. Ves? Está todo cortado, pero sin chegar hasta abaixo. Entón, agora botei un poquinho de sal, un poquinho de tomiña e manteiga. Isto vai ir ao forno 1 hora, que vamos a asar. E despois vou a facer unha salsiña con 2 queixos galegos, e un pouco de queixo crema, e un salteado de frutos secos para botar por riba. Nada que ver con a crema que está facendo. Antes de nada. No. Antes de nada, como te levas co queixo? Moi ben, eh? Moi ben. Sí, bueno, moi ben. Os tres, eh? Pero Os normal, tres, como é os normal tres. porque os dous botan queixo na receita. Como os Bueno, tres. pois eu teño o forno xa tamén a uns 175 graus, 170 máis ou menos, para fornear 1 hora. Perfecto, quero meter xa. Vou pa dentro. Pois veña, ábrelle o forno, Luis. Ábrelle ti o forno, veña. Vamos alá. Vai quedar calor. 1 hora. Unha horiña. Canto temperatura dixeches? 170, depende do forno, entre 165 e 170. 165, 170 Depende. graus durante 1 hora e agora Unha horiña. chegou o momento no que lle teño que preguntar a Luis. Que máis? Vente comigo, vouche preguntar. Ti cal das dúas levarías para Santiago de Compostela, para a capital? Que levarías de receita? Das dúas que tes aquí. Si tiveras que escoller así sin probalas, Teño que probar. Home, min pola pinta, boa pinta teño os dous, pero a presentación pareceme esta. Esa baixa bonita, Pero é presentación, nada máis. Pero Hai que tamén che digo unha probar, hai que cousa. probar. Tes que ver tamén como queda de Begoña. Claro. Non pinta ben. Presentación non é Que vai todo. pintar. Begoña, polo menos é sincera. Agora mesmo non... A idea non é boa dela. Por ahora non. Esa seguro que queda moi Pero chula, vai estar moi rica. Bueno, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali, despois chámate, vale? Venga. Un aplauso para Luis de Santiago, que está connosco. No voltas co prato a Televisión de Galicia. Para que valen as cabazas? Esta é a cuestión filosófica que hoxe poñemos en riba da mesa para adornar, cociñar ou de todo un pouco. Vos diredes, as cabazas, polondros ou calacús foron tradicionalmente comida para os animais. E si, xa sei, se cadra caía algunha chula ou mesmo cabelo de anxo cando a variedade era propia, pero de comer pouco máis se facía. Pero aí non morro conto. Tamén son cantimplora de peregrino, adorno de Samaín para espantar espíritus e, por suposto, unhas das mascotas máis coñecidas do 1, 2, 3, aquel programa concurso que tan felices nos fixo durante décadas. Esta semana tocou despedir a Mayra Gómez Kemp, celebradísima presentadora deste formato, que, por certo, tamén contou co seu propio programa de cociña, Tomates e Pementos, en 1999. Sei que tiñan que facer un menú completo por menos de 1000 pesetas, 6 euros serían hoxe. Habería que ir probar un día. E non o dixen antes, pero tedesnos que seguir, Tedesnos que seguir en @voltascoprato. Por qué? Porque aí temos as receitas e podedes ver pois cabazas maravillosas como a de Xulio Mato. Veña, Xulio Mato, ti imaxinas... Francañotas. Imagina que duramos tanto como durou 1, 2, 3. Buah, imaginaste. Duramos tanto Buah. Eu ainda marbello, Moito marbello. E ti? Moito máis. Buah, e ti como... Eu xa maduro. Claro, ti non maduras a punto de caer xa, do árbol. Maduro. Exacto. Bueno, que vas pues facer? Veña, contame. Mira, teño aí un poquinho de nata, Ajá. que xa puxen a quentar, con un poquinho de pementa, vale?
O sal non vamos corrixir hasta o final, porque como temos os queixos, a ver o que salgan a salsa, vale? Vale. Unha salsiña super sinxela, De todos os xeitos non son queixos moi salgados, No, bueno, pero sempre salgan, Sí, home, un pouquinho claro, sí. Claro. Non sei como anda Luis de sal, se lle gusta moito o sal. Pois podemos preguntar, Luis, como vas de sal? Gustache o sal ou...? Salado. Salado. Pois Salado, entonces, mira, salado. pois agora vamos a botar un poquinho de sal á nata. Vale. Porque o dixo el. Mira, moi sinxelo. O queixo que máis nos guste, neste caso, San Simón e Arzúa Ulloa. 100 gramos a 100 gramos, creo que Eso está é, vendo aí debaixo, eso é, un para a poquinho de crema. nata e a mesma cantidade de queixo crema, que é o primeiro que vamos botar xa. Aí o tedes, 100 gramos de queixo crema, 100 de San Simón, 100 de Arzúa, 200 mililitros de nata e 20 gramos de manteiga. Xulio tamén lle Eso é. botou un chisco de sal porque lle gusta salgado a Eso Luis. é, se nos gusta con queixo curado de ovella, por Eso exemplo, que a ten mí que me estar encanta. tamén. Claro, pois eso, entón, E aí cun sí de que cabra? recomendo non sal. Cun de cabra tamén, Tamén con pode, calqueira. sí. Calquera que funda, calquera nos sirve. Que rico, Mira, é simplemente tan sinxelo como disolvelo o sea, derretelo na nata. Ai, Xulio E vamos Mato. conseguindo xa esta texturiña. Ai, Xulio Mato. Que pasou? Está moi rico, pero sería un bon momento Sí. para facer a pregunta de concurso. Ah, sí. Ai, sí, pois xa podes buscar, porque está Pois como un, bueno, dous, tres. pois mira, eu debería facer, se fora como un 2, 3, eu faría unha actuación, pero Vale, como estou ben. facendo unha receita, Vale. xa está, vale. Non sabes onde está. Entón, vouche deixar aquí o último paso da miña receita para que collas ti aí a tarxeta. Vaya! Unha tarxeta! Vou coller isto para que non caia? Xa teño unha má, Vaya. unha tarxeta. Imos coa primeira pregunta de concurso. Atención, señoras e señores, xente que estades na casa. Como se chama a receita de cabaza que fai Xulio Mato? Hasselback. Repetimos, como se chama a receita de cabaza que fai Xulio Mato por 50 euros? Hasselback. Señoras e señores, por 50 euriños, 1, 2, 3, respondan outra vez. Chamen a voltas co prato. Como do Conte Fantástico. 664 4834 19. Chamade a voltas co prato, 50 euriños, vale? O nome da receita, perdón, que fai Xulio. Hasselback. Aí está. Mira, Ai, que ben me mira pa aquí. sentín, Se a casa temos, Espera, vou retirar isto Sí, aquí, sí. que igual estorba. Sentíme moi ben. Mira, no, hunde, e mira que ben fundeu. Hola. Ves? Xa Como temos se fundiu, Ainda queda un trociño aí, pero vámoslo deixar. E vou ir co salteado, que teño aquí froitos secos, teño unhas poquinhas abelás, uns pistachos, Vas quedar alfábega, picando. allo, touciño. Que vai Como pa aí. sabes, como sabes, como sabes. Veña, ahora deixar a Xulio Mato aquí picando a súa alfábega, os pistachos, as abelás, e imos con... Begoña, vai. Que te pasa, calabaza? Yo. Atención ao recheo de Begoña Vázquez, porque tamén leva queixo, e leva cabaza. É que vou xa apurada. Pois teño aí que a cabaza, claro. Vale. Teño que a cabaza, botei un pouquiño de nata, vale? Ahora engádolle tritureina, e ahora engádolle queixo crema. Vale, neste caso vou usar queixo da túa terra. Oh, que ben, Vale, que entón rico. vamos botarlle o queixo de Arzúa. Vale, o que estades vendo ata agora era todo cabaza simplemente Cabaza, cocida e triturada. Agora exacto. está botando, incorporando os queixos. E un pouquiño de nata, É un pouco de nata, moi ben. Ai, que se saltou. que saltoume. Sí, sí. Pega aí da cuchara, a ver se eres capaz. Vale, que Moi queres ben. que faga? Que lle Ei, debe? remexe, remexe. Mira, Vale, ahora un vale. pouquiño de xamón. A xente está vendo as cantidades, Aí vai. Aí debaixo. Vale. Vámoslle botar o que nos queda aquí de 250 de queixo. queixo crema, 100 mililitros de nata, Aí 200 está. gramos de xamón, queixo de arzúa, améndoas e aromáticos. Aí, Exacto. como E dixetes ti, non? temos a cabaza que saliu do forno, Aí. que xa está máis cociñada. Ah, mira, ves? Ve, xa está cociñadiña, Está máis blandiña, non? está máis blandiña. Entonces Begoña, agora... ese aceite salta, Bueno, xa estás. No, digo que teñas tino non del. che pasa nada. No, pero si non lo digo por mí. É para tostar un poquinho de pan de cea. Vamos. E listo, vamos a acompañar dunhas pouquiñas amendoas. Hola. Agora que vamos a facer con este recheo todo, vámoslo meter Oh, na cabaza. bueno. Isto todo vai para dentro. Así. Esa cabaza, vamos a recordar á xente que estivo unha hora no forno. Houve un pouco de maxia televisiva, pero tamén había maxia nun 2, 3, así que houve aquí un pouco de maxia tamén. E agora, Unha horiña. ao forno. Ai, Begoña. Uns 10, 15 minutiños a 200 e pico para que nos Ai, gratine Begoña. guai. E listo, xa está, mira que sencillo, Fua. Isto queda boísimo. Isto vai quedar espectacular. Vamos Agora xa, allá. claro, vendo así xa diste, amiga, Sí. Amiga, veña. Vamos a posentala aquí. Vamos alá. E listo. Vale. Bueno, se o truco de Xulia o touciño teu é o pan. O meu é o pan, Non, claro. porque Mira pan- que super pan sí. teño aquí. Moi ben, moi Que bo pan. maravilla. E nada, o que vamos facer é... Voulle cortar unhas pouquiñas erviñas Ah, e vamos tostar así uns pan de ladiños. cea, non? Sí. sí, sí. Eu, por exemplo, así, que son as cortezas, ahora deixo endurecer un pouquiño.
Vamos a cambiar de Que che dixen sartén. eu que iba a estar moi quente? Non está moi quente, está non ben. sei escaso, sí, Mira, sí. xa se vai dourando. E vamos a botar un pouquiño de erviñas para acompañar o pan. E un pouquiño de amendo, depois encima da cabaza. Hola. Xa verás que ben queda. Isto vai estar boísimo, Eu, de verdad, que me encanta o fútbol, estar vendo fútbol, comendo isto, Begoña, É sano, é sano, é de temporada. é de temporada. Ten todo, Imposible que fora mellor. Dios, E non quen me- cortaron a cabaza, quen me dera- non bueno. cortaron a cabaza e metela no forno. Quen me Bueno. dera ter isto, por exemplo, nos Xogos Olímpicos ou así, Home, claro. Estaría genial, Vendo nos Pero nesa Xogos época non había cabazas. Oh, que pena, que pena. Xulio non está moi de acordo, creo, No, que está pasando. teño- Vou ir con ele a ver que me conta mentre Begoña anda aquí co seu pan de cea. A ver que me di Xulio Mato, a ver. Acabou a crema. Ah, A señora. Mira, están nos chamando, Xulio. Que nos chama? Pois non sei. Ramón de Sí, Vigo, no eu. queres saudalo? Sí. Hola, Ramón. Ramón de Vigo. Que tal, Que como tal? estás, Ramón? Pois aquí estamos. Ai, Ramón, ti vías o 1, 2, 3 ou non? Vía. Vías? O sea, teño día, sí, señor. Bueno, pois mira, vouche recordar, como teño as miñas teresitiñas hoxe, cousa que me encanta, vouche recordar a pregunta. Veña, vamos alá. Estás preparado? Veña. Veña, como se chama a receita de cabaza que fai Xulio por 50 euros? 1, 2, 3, responda outra vez. Ácida. Como? Ácida. Moi ben, moi ben. moi ben. Ai. Voulle ler tamén a resposta. Espera, que non acabou, Ramón. Espera que ainda non acabou. Coxa ten Valeria. Vouche ler a resposta que me encanta. Soa coche fantástico, a apelido de actor famoso, pero Hasselback é o nome deste prato delicioso. Encántame. Está moi ben. Bueno, conta ahora, Ramón, que dicías? Nada, que facedes un programa moi bobo. Bueno, moitísimas Gracias, grazas, moitas facémolo gracias. para vos, moitísimas grazas. Mandamos un bico enorme, vale? Vale. E parabéns polos 50 Chao. euros. Hasta logo, Gracias. chao, hasta logo. Que maravilla, Está moi ben, Está guai, está guai. Como sí, sí. curraches hoxe, Buah. Traes todo preparadito. Mira, aquí teño allo, touciño, Hola. os froitos secos, uns poquinhos pistachos e unhas poquinhas abelás. Que estamos fritindo un pouco. E agora aquí, perexil e alfábega. Moi ben. Que vamos fritir todo. Isto é o que vai aliñar a nosa cabaza. Bueno, señoras e señores, vaya dúas receitas, Están moi Que receitón chulas as dúas, temos hoxe, no día de hoxe, Espectaculares. Buah, Mira como recende, espectaculares. Moi ben, Claro, isto tamén che Moi sirve, se fas unha pataca asada tamén che sirve, se fas unha pataca cocida tamén che sirve. Claro, que isto vai dar un sabor Claro. á cabaza. Vai aromatizar toda. Con 4 cousiñas, Bueno, cousiño entrefebrado, froitos secos, perixel, botad, no, alfábega, perdón, No, perixel alfábega, tamén. sí, os dous. Alfábega, perixel, améndoas, no, perdón, abelás. Abelás. E pistachos. E pistachos. Abelás e pistachos. Mira, xa está todo fritiño. Entón agora simplemente espera Que ben huele, a que remates ti de facer a maxia e con isto espero gañar. Ah, sí. Espero. Entonces, se che parece, marcho con Ben. Marcha con Bego, que seguro que tamén espera. Espera por algo, Begoña. No, gañar tamén. Ah, que espera gañar. Supoño que sí, a ver. Begoña Vázquez. Eu quero Que picas? contentar ao noso convidado, que a miña receita. Que leriate. O teu, a ver, eu teño que dicir que cando vin a cabaza xa rechea con sustancia, con pan de cea que vai levar, dixen eu, carai, Con queixo de arzúa. con queixo de arzúa, con queixo crema. E pos estes toppings así crocantes. Toppings crocantes. Non daba dito toda a vez. Toppings crocantes. Si o di Begoña non é coña, xa sabedes. Isto é así. Isto quedalle de maravilla. Unha cremiña sempre con un pouquiño de crocante. Pero quedalle Está ben, de maravilla. o froito seco quedalle ben a cabaza. Quedalle moi ben a cabaza. E máis entendo que o queixo tamén, Sí, non? por exemplo, isto, pues, unhas noces que ahora están na Claro. época, eso é unha Croncos, maravilla. non? Conchos, conchos, Vale, nos vale. conchos. Moi ben, pois imos falar con Luis de Santiago, arrancamos co público, do a voltas co prato, veña, imos palo. Vamos. Vamos para lá. Ai, estame soando, Sí, aplaudídeme, Xulio, apláudeme. Ai. Roberta está aquí con nós, Luis. E supoño que te acordas, non? Do 1, 2, 3. Acórdome. Sí. Moi ben, porque Moito temos hoxe aquí con nós a Ruperta, temos cabaza, queixo, froitos secos nas dúas receitas, claro. Agora o problema é que ti tes... No meu povo din cajundiola ahora hai que decidir. Claro, xa. Claro. A vida é así. Hai que probalo, a presentación non é todo.
Hai que probalo, Vale. os queixos e o que están usando. Tenche facer unha pregunta, pero ti falabas da presentación. A presentación, cal che dá mellor aspecto? O de Xulio, de momento, dicías? A presentación primeira, Begoña non poido tampouco poñelo bonito. Xulio adiantou, pero... Moi ben, moi Pero ben. é un concurso. Claro, é un concurso, a ver que é o que pasa. Bueno, pois vouche pedir que te levantes comigo e que veñas con Xulio Mato que imos ao forno, vale? Venga. Veña, vamos a dar un aplauso a Luis de Santiago que está con nosco, na Voltas co Prato, a Televisión de Galicia. Ponte aquí, Luis. Creo que Xulio quere abrir o forno, abre ti si queres, abre ti aí o Cuidado forno. que está quente, Luis. Amigo, Ahí vai. E agora, ves? amigo. Beixo. Mira, a ver. Tachán, Vamos a enseñar, era interesante un tachán, tachán aí, Un tachán aí, vale, aí está, un tachán para Xulio Mato, un tachán. Sí, sí. Bueno, ves como abreu? Como abreu. Mira. E ves que está Hola. tenriña. Está asadiña e tenriña. Agora sí que parece un acordeón, Xulio? Ahora sí parece, verdad? Sí, sí. Mira, E entón atención, que lle vai botar a Ahora cremiña. vamos a facer unha camiña ca crema, pedazo de olloa, San Simón, un queixo crema, un poquinho de nata, Hola. pimenta. Que ben, Xulio. E agora axudámonos con un coitel un pouco grande para ver se damos a Ai, a cada ver se inteiriña. non rachas. Sí, no. Ah, está ben. E colocámola aí. Buah, E por riba, moi ben, Xulio Mato. para riba os froitos secos. Pois vai rematar Xulio Mato de colocar os seus fruitos secos, temos que ir con ela porque aquí está soando o forno. Vente Vai, comigo, vai, Luis, vai. ábrelle aí, ábrelle aí a Vamos, Begoña, Begoña. veña, Te vamos abre alá. Begoña. A ver, Vamos allá. Begoña, Aí vai. a ver que é o que sai aquí. Oh! Oh, ai que non che cae, Begoña. Aí vai. Ai, É que me ca. Pesa. Aí vai. Eso é un tachán tamén en toda regra, Mira. Guau. Mira Como se bonita. move, verdad? Guau, que bonito. Claro, Un porque poquito é toca aí. cremiña, mira, mira. Mira, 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 mira. É como cheira. Está cociñada, perfecta. E mira, agora facemos así. Sentino, Quitámola ai. con despaciño Que medo. e poñémola encima dun poquinho de sal. Mira que bonita queda. Hola. Espetámoslle así. Agora cambia a cousa Así. co da presentación, Sí. Agora Cambiou, botámoslle Cambia a cousa, uns Xulio frutos cambiou, secos. Cambiou, cambiou. Aquí pero mollas, están Eu non bonitas. esperaba menos, aquí Tan mollas bonito, eu tampouco de ti, O que sexa, Begoña, pan de E que ahora cena. podes mollar pan, podes o que queiras, mira. É igual, é igual, é O que igual. facemos é isto, mollámoslo así Hola. e poñémoslo así para probar. Vale, vale. Vale? Aí vai. Moi ben, Bueno, vamos a dar Ahí un está. aplauso aos cociñeiros do Voltas co Prato porque son uns cracks. Luis, vente conmigo. Julio, vente, vamos pasando de probar. Luis, por favor. Vamos alá. Xulio, vente tamén ti por aquí. Colócate aquí, Luis. Ai, creo que teño que buscar outra pregunta de concurso Xulio. por aí. Vou ir buscando, porque creo Vamos que allá. aquí temos outra pregunta de concurso. A ver, collo o papeliño. E imos alá. Luis, ti mentras tanto vai probando, Vale, vai probando as dúas receitas. Pero imos coa segunda pregunta de concurso. Ai, ai, ti Tes un minuto. Con que acompaña Begoña a súa cabaza? Con pan de cea. Moi ben. Con que acompaña Begoña a súa cabaza? Con pan de cea. Chamade ao 664 4834 9,50 euros en xogo, Neste a Voltas co Prato tan maravilloso. E teño que dicir que foi espectacular, Sí, As a verdad que sí. receitas... Fixéchelo moi ben, No, eu xa sei, Sí. pero... Non se trabucou, non se trabucou. No, as receitas... Pois xa estuvo ben, As unha vez receitas só, maravillosas, dúas. maravillosas. Veña, Sí. vamos repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Loli, como estás? Pues bien, sentada. Está ben, home, podías estar véndonos de pé. Veña, por 50 euriños, repito xa pregunta. Con que acompaña Begoña a súa cabaza? 1, 2, 3, responda outra vez. Con pan de cea. Moi ben. Moi ben. Moi ben, moi ben. Para. Vouno comprobar, por favor. Non era con castañas, nin era con albalea. A resposta correcta era con pan de cea. Moi ben, vamos a dar un aplauso a nosa querida que leva os 50 euriños. Moitísimas gracias por chamar, Loli. Gracias. Un bico grande, parabéns polos 50 euriños. Chao, chao. Hasta logo, hasta logo. Pois agora sí, é o momento de Luis de Santiago. Ainda non probaste os dous? Pois non. Ai, vai coa Un. calma. O de Xulio. Luis vai coa calma. De momento probou o de Begoña, que estades vendo aí en pantalla. É verdade que tiña un aspecto moi bo. Moi bo. E agora, Luis... Ai, Está o campeón dos squash aquí, Borja Golán. xo sei que o vin por aí E detrás. sabes Sí. que calabaza en inglés se dice squash? Squash, non sei. Pois espera, quero que me digas, Luis de Santiago, que squash gaña o a Voltas co Prato o día de Faltame hoxe. isto. Ai, quero probar tamén. Quero probar todo. Todo. Por Luis, termo que dicir en xa. 3, 2, 1... Cajendiola, Pois veña, dime aí. Xulio. Don Xulio Mato, aí está a victoria. Moi ben.
Bueno, señoras e señores, non marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas, no Voltas co Prato. Chao.